Bueno, pois boa tarde. Moitísimas grazas ás persoas que estades aquí por acudir a esta chamada, non? A esta mesa redonda que dá continuidade, non, ao conxunto de actividades que estamos programando baixo este título de Cuidados, Vulnerabilidades e Dependencias e que, como sabedes, se xa tedes asistido a algunha outra das sesións, ten por obxectivo efectivamente colocar no centro de debate a cuestión dos cuidados, pero colocada tamén desde unha forma un pouco prismática, non? Que teña unha multiplicidade de enfoques e que saia dese cadra un pouco do terreo máis manido, non? Do pensamento académico en torno a estas temáticas e hibride un pouco, non? As visións con outras disciplinas, principalmente do eido artístico, non? Sabedes que en paralelo estamos desenvolvendo un programa expositivo en 3 museos da rede museística da Deputación de Lugo e tamén, en este caso, non, na xornada que nos acolle aquí esta tarde, que se achegue a outros xéneros literarios, non, alén do ensayístico, que ten abordado moito a cuestión dos cuidados desde a prisma das desigualdades de xénero, principalmente, non? Entón, a idea que tiñamos para a mesa desta tarde é recoller 3 textos relativamente recentes, non, cada un deles, que abordan distintas cuestións sobre os cuidados, tamén desde distintos enfoques, e poñer un pouco as súas autoras a dialogar e tamén a interesarnos porque agora mesmo, non, ou podemos ter un pouco a idea de que está emerxendo a cuestión dos cuidados no canon literario galego, non, ou está gañando importancia e, desde logo, está aparecendo, non, pois a través de obras como estas, pero, por exemplo, tamén a través de obras sobre a cuestión da maternidade, non, no que empeza xa tamén a haber unha certa un certo número, non, de publicacións de novelas, principalmente recentes. Bueno, agradezolle moito ás tres autoras que tamén aceptaran o convite, non, porque entendo que igual a priori decían, pero por qué? O que teño que ver coa novela do lado? Pero tamén foron sempre moi generosas a hora de decir que sí, de animarse a vir e de animarse a dialogar e a falar, non? Entón, vou vos ir presentando así, pois, da miña dereita a miña extrema dereita, en na que supoño que a ninguna lles gustará colocarse en estas posicións, pero, bueno, para que as persoas que estades aquí as vayades identificando. A miña dereita teño a María Marco Covelo, ela é escritora, aínda que, bueno, chegamos a ela tamén, non, pola súa especialización como crítica e comisaria de arte, licenciada en Humanidades, doutora con sobresaínte cum laude en Belas Artes, cunha tese sobre o retorno á textualidade na práctica artística contemporánea. Ten traballado e siga a traballar, obviamente, como crítica de arte en diversos xornais, en diversas revistas, diversos medios, como el Cultural del Mundo ou Dot Magazine. Recibiu tamén diversas bolsas de producción artística de institucións de tal prestixio como o Massachusetts Art College de Boston, o Culto Model de Passau ou a Facultade de Belas Artes en Barcelona. E recibiu no ano 2012 un premio como comisaria do Mestrado de Arte, Museoloxía e Crítica Contemporánea da USC. E aquí, ademais de por toda, non, esa traxectoria que en certo modo ela hibrida moi ben no seu libro, está por esta publicación, non, que gañou o Premio Xerais de novela hai escasamente 2 anos, máis ou menos coincidindo co arranque da pandemia. É unha novela un pouco non sei si se pode clasificar dentro dese xénero. Eu son de Socioloxía, non de Estudos Literarios, así que se hai alguén aquí que saiba máis que iso, pero desde logo é bastante ecléctica para ser unha novela, non? E ten cousas de ciencia ficción, ten cuestións de un pouco máis distópicas, non? Hai elementos como de distintos xéneros, non? Titúlase Coidadora, gañou o Premio Xerais de novela, e efectivamente, aparte desta cuestión de hibridación de distintos tipos de linguaxes, non, que resalta moito en canto unha empeza a lela, a min o que máis me destaca é a idea do valor profundamente político e revolucionario dos coidados, non? Creo que un pouco a liña que percorre toda esta cuestión, non? Incluso desde un punto de vista bastante telúrico, dun telurismo moi de ciencia ficción, pero, bueno, con un interese moi particular, non? Así que, bueno, a verdade que, se non os coñecedes, podo facelos circular, e son os meus, están un pouco gastados, pero, bueno, se queredes botar un ollo, despois os fago circular. Bueno, a continuación temos a Rocío Leira, que é escritora e tamén é matemática, o cal tamén debe ser unha combinación desde logo moi interesante, non? É autora de obras en distintos xéneros, tamén desde a poesía, pois a literatura para público infantil e juvenil e tamén a narrativa para público adulto, non? E en este ámbito publicou esta outra novela que se chama Belén en Familia, que foi editada por Bahía no ano 2021,
e con posterioridade publicou outra que se chama Afogada en Xerais, non? De feito, este ano xa se fixo con un premio Xerais, non? Na categoría Jules Verne, non? Pola obra Cicuta para dous de lectura infantil. Tanto en Belén en Familia como en Afogada, que aínda non o lín, a verdade, pero teño aí pendente, teño que recoñecelo, xoga moito con esta demarcación ou esta liña que existe, non? Que é un pouco borrosa entre o que é verdade e o que é mentira, non? Algo que é realmente moi interesante, e a cuestión dos cuidados ten un papel central, aínda que non o poda aparecer, e bueno, digamos que todo trasuntos, non, onde transcurre o que pasa, que non, o sea, non vos lo vou a desvelar, non, porque se cadra sería así como vos destriparía demasiado o libro, non? Pero digamos é unha trama familiar na que a cuestión dos cuidados o percorre todo, e ten unha maneira de analizar as relacións familiares que a unha persoa que vende socioloxía lle resulta así como moi próxima, non, porque asume que as familias ás veces son un pozo moi negro para a vida das mulleres, e cando ás veces hai cuestións de cuidados máis aínda, non, porque son a principal institución na que se reproducen as desigualdades por idade, por sexo, e na que se crean en ocasións esas desigualdades, non? E que ademais hasta son un espazo que está un pouco a marxe da vista pública, non? Entón, pois este Belén en Familia, pois ás veces retrata moi ben o cáustico que teñen as relacións familiares e o conflictivo que teñen as relacións familiares dos cuidados. Bueno, e xa no último extremo temos a Esther Carrodeguas, que é actriz e dramaturga, graduada en Dirección e Dramaturxia pola Escola Superior de Arte Dramática de Galicia. Dirixiu a Compañía de Teatro Airiños e na actualidade, xunto con Xavier Castiñeiro, a plataforma teatral Butaca Cero. As súas principais publicacións están máis ben dentro deste ámbito do teatro. De feito, a obra que atrae aquí, que se chama Malcriada, pois ten algo tamén, non, desa mestura de xéneros entre a linguaxe teatral e a poética, aínda se cadra que ten unha publicación un pouco máis en forma de poemario, non, que de outra cousa, e gañou o premio Abrente, non esta obra, senón outra, non, para textos teatrais en 2015. Esta obra que temos aquí, Malcriada, que o tedes en Editorial Positivas, e o ano de publicación ahora mismo non o teño. Pois justamente entrou nas librerías o 14 de marzo de 2020. En serio? Ostras! Entrou nas librerías e entrou na porta. Ostras! Pois esa é unha faena, non? Tamén para un libro, non? Que se queda aí como un pouco retido. Vaya. Bueno, curioso deste poemario é que parte dunha iniciativa teatral, non? Que la desenvolveu coa única asociación de empregadas do fogar que hai en Galicia, que se chama Xiara, non? E que eu creo que a chegou a coñecer, non, a realidade social e laboral do colectivo de mulleres empregadas do fogar, e que retrata tamén dunha maneira moi realista, non, no poemario, e tamén con bastante rabia por ocasións, non, en algún dos poemas. Entón, bueno, pois este é o plato que temos, non, para esta tarde. Moitísimas grazas polo convite, e bueno, comezamos, non? Eu creo que igual a primeira cuestión, así como moi de abrir boca, é como enfocades a cuestión dos cuidados. Non sei se son esta obra ou na vosa obra ou na vosa escrita en xeral, non? Como que irades. E aí comeza quen que irades. E vos vou pasar os libros por si queredes. Vale. Te paso isto. Ai, sí. Bueno, eu considero que a literatura ten que ter unha faceta social. É dicir, ainda que a mí me gusta facer novelas de intriga, sobre todo, teño 4 novelas e as 4 son desa temática, eu creo que, polo tanto, teñen unha función primordial de entreter o público. Logo, eu considero que tamén en todas elas hai unha certa base social, no sentido de que a literatura ten que servir para visibilizar certas cuestións ou certos problemas, bueno, pues para facernos desenrolar un sentido crítico sobre elas, non? Entón, para min, o tema dos coidados nesta novela era esencial, e centreino sobre todo no que é o mundo do rural. Por que no mundo do rural? A min pareceme que a novela galega, que na actualidade está moi centrada nunha muller máis cosmopolita, non? A meirande parte están centradas nunha muller da cidade, que ten unhas características ou peculiaridades, ao meu entender, diferentes do que pode ser a muller do rural. Por que digo isto? Bueno, eu creo que, na miña opinión, por suposto, moitas veces o papel da muller no rural é máis complicado que na cidade, non? Porque eu creo que en maior medida todas as cargas familiares, os cuidados, recaen nelas. Por que digo isto? Pois, por exemplo, nas cidades igual está un pouco mellor visto levar un familiar, un ancián a unha residencia, non? Iso no rural, sobre todo nun rural moi profundo, como está ambientado Belén en Familia, sigue sendo unha cuestión tabú, non? E que está mal vista. Logo, a nivel laboral, evidentemente, creo que non o digo eu, hai estudios que afirman que no rural custa máis atopar un traballo para a muller, e cando se atopan son traballos a veces de peores calidades, non?
traballos incluso que as invisibilizan máis. Moitas veces a propia muller traballa na explotación familiar, entón iso fai, bueno, pues que non teña unha nómina a final de mes, e a veces parece que se non tes un salario, non, algo que che diga que cobraches, non, parece que non faz nada. Entón parecía moi importante resaltar o tema desa problemática particular da muller no rural. E logo un problema tamén engadido a maiores, e que na novela se reflexa, que moitas veces, bueno, pues o machismo e a misoxinia a que se ven sometidas, porque nos ámbitos pequenos nos que todo o mundo se coñece, parece que todo o mundo pois pode opinar da vida dos demais, non, e decidir. Entón, iso creo que é unha carga a maiores para esas mulleres, non? No meu caso, bueno, pues, ela non vos falou moito, bueno, chámase Belén en Familia, está protagonizado por 3 mulleres nunha mesma familia, no tema dos cuidados se centraríame en dúas delas, que son nai e filla, Dosinda e Carme, non? Entón, Dosinda, bueno, pues, é a matriarca do clan, digamos, é unha muller acostumada a ter sempre o poder de decisión, non? A muller de ordeno e mando, acostumada a mandar e a que todos lle obedezan, non? É unha muller, ademais, especial, considera que ten moitas pertenzas e que, polo tanto, a súa filla ten que cuidar e case lle ten que dar grazas porque vai herdar dela, non? É unha muller, ademais, tamén, que utiliza a culpabilidade, non? Que iso eu creo que non é o mismo cuidar a unha persoa, non? Pois que é agradecida, non? Pois que ves que, bueno, pois que hai un feeling ou un feedback, non? Que che agradece todos os cuidados, como cuidar a alguén que, vamos, que casi que te tes que rendir pleitesía, non? Entón, digamos que é unha anciá moi difícil e que sempre intenta, bueno, pois buscar, bueno, pois a culpabilidade na súa filla, non? Facela sentir mal e ela victimizarse, non? A víctima desa muller é precisamente a súa filla Carme, que é unha muller todo o contrario, unha muller pusilánime, abnegada, é unha muller a que lle inocularon a culpa, no sentido de que pensa que para ser boa filla o que ten que facer é abandonar toda a súa vida e centrarse en cuidar da súa nai. Iso, evidentemente, era unha gran frustración, non? Co paso do tempo decátase de que ela realmente non viviu nada porque toda a súa existencia a dedicou precisamente a cuidar desa nai, non? Bueno, non sei se temos moito tempo, se sigo un poquinho máis. Nada. Entón, esa problemática da muller no rural, quería resaltalo, e ademais me parece moi importante porque a nivel de Galicia non é como noutras comunidades, seguro que a poboación rural ten un peso moi importante, non? E temos, ademais, eu creo que unha problemática específica, unha poboación cada vez máis avellentada, non? Unha pirámide, eu creo que dá a volta, non? Digamos. Entón, iso, a nivel dos cuidados, ten moitas consecuencias, porque hai cada vez as persoas duran máis, pero iso tamén fai que moitas veces o propio cuidador xa un ancián. Eu, por exemplo, teño un caso persoal, a miña nai tivo un cancro, diagnosticaron dun cancro, ten 72 anos, e ten que cuidar a miña avoa, que ten 95, non? Entón, esta situación, eu creo que durante, agora mesmo, que hai moitísimo, se retrasa moito a idade de ter fillos, non? Entón, iso fai, bueno, pois que podan coincidir cuidadores e cuidados a vez en persoas de idade, non? E iso me parece que é unha problemática social de gran calado, non? E logo outra cousa, retraso na idade da maternidade, iso é a nivel de España, non? Pero en Galicia tamén está ocorrendo. Iso, pois, fai, bueno, non sei se falaremos despois da xeración sándwich, non? Esas mulleres que un pouco se ven obrigadas, bueno, pois, a estar entre o tacatá e o monopatín, non? Que é como unha imaxe así moi visual, non? Entón, iso creo que en Galicia, por ese avellentamento da poboación, porque ademais a poboación moi dispersa, temos igual, no rural hai menor acceso aos cuidados, non? Hai que desplazarse moitas veces á cidade, iso fai que sexa para min unha problemática especial, diferente do que pode ser nunha cidade, e iso foi un pouco o que quixen tratar no libro de Belén en Familia. Non sei se me... Bueno, como enfoco a cuestión dos coidados? Penso que viña reflexionando sobre este tema cando viña para aquí, non? Pensaba que unha das maneiras nas que eu aplico o coidado na miña escrita é xustamente intentando coidar o tema que abordo, non? Para min é moi importante o coidado, estaba pensando aquí, apuntei, estar atenta, non? Pasa moitas veces que
que cando escribimos cousas, as personaxes, eu fago teatro, non? Traballamos con personaxes, e moitas veces reproducen o que vemos, o que sucede, o que pasa, e a veces temos que estar atentas a como levamos iso á creación, a se queremos trasladar iso como o vemos ou como debería ser ou como ten que ser ou que perspectiva abordamos sobre ese tema. Penso que iso é o que eu me gustaría resaltar, non? Que é importante, en tanto que escritora, o cuidado que facemos sobre as cousas que escribimos, como as escribimos e como as enfocamos. No caso do libro que me trae aquí, que eu chamo un libro que eu vomitei, literalmente, que moitas veces en entrevistas e outras veces que me preguntaron sobre este libro, eu asumín que é un panfleto directamente, porque é un libro que ten unha única perspectiva e non é o habitual en min, porque a min gustame facer libros que en verdade son multiperspectiva, que pretenden abordar moitas perspectivas sobre un tema, e este ten unha única, e por iso é un pouco panfletario. Este libro son varios poemas con experiencias no 80-90% de casos reais de persoas coidadoras de outras persoas, é dicir, persoas que coidan os nenos, as nenas de outras persoas, persoas que coidan os anciás, as anciás de outras persoas, persoas que coidan ou limpan as casas de outras persoas, os cus de outras persoas, e que como rendemento reciben poucos cartos e ningún coidado, que penso que este é a desigualdade, non? Unha das frases para min máis dilapidarias da obra é cando di polo menos grazas, non? Xa que vas chegar tarde, xa que vou traballar demais, xa que vou coidar demais, xa que tal, polo menos grazas. E non, saca dai, aparta, ainda non fixeches iso, non? Cando hai unha desigualdade tan grande xustamente no tema, que é no coidado. Porque finalmente coidar como traballo, como unha empleada do fogar, que é o seu traballo, a súa ocupación laboral, con ou sen contrato sería outro tema, é algo no que emocionalmente pos bastante, non? Coidar os meniños e as meniñas de outra persoa ten unha implicación emocional moi alta, e que cando ti chegas e de volta pois te pagan 10 euros a hora ou o que sexa e un hasta luego, non é o mesmo que se hai unha persoa do outro lado que di, oye, moitas grazas, que ben fixeches cos meus nenos, moitísimas grazas porque xusto hoxe tive unha reunión e puideches quedarte 4 horas máis cando non estaba previsto, etc. Non? Penso que xustamente o coidado que poñemos nas cousas diarias é moi importante. No caso da escrita é o mesmo. Cando abordo un tema, intento cal é a perspectiva que sobre este tema eu quero facer e intento coidar, igual que coido as palabras que escollo, os personaxes que escollo. Penso que iso ten moito que ver con como eu abordo a literatura ou por que escribo. No mesmo que decías ti, non? Fagamos máis ou menos entretemento. Para min o teatro sempre ten unha vocación política. Escollín de todas as cousas que fixen ao longo da miña vida xustamente o teatro porque me parece o máis político, exactamente igual que estar aquí. Eu estou aquí, teño un micrófono, é un acto político de alguna maneira, non? É un meeting, funciona exactamente igual, non? Hai un certo poder nisto, utilizar este poder de unha maneira ou de outra. Penso que é o importante e no que temos que ter moito coidado, xustamente. Penso que iso é como eu abordo os coidados na miña escrita. Bueno, pues muchísimas gracias por organizar este evento tan necesario porque de lo que no hablamos no existe y tenemos una necesidad urgente en Galicia de hablar y de visibilizar la epidemia del siglo XXI, que yo llamo, ¿no? Por todos estos temas que Rocío ha dicho, del envejecimiento de la población, etcétera, pues vamos a tener un problema grave respecto a las diferencias generacionales en los cuidados. Yo quería empezar con una cita de Chantal Maillard, que dice, no perder de vista que cuando pienso, amo, no perder de vista que pienso sintiendo, que pensando, siento, que me lleva a escribir el mismo impulso que se viene en el cuerpo de un hombre o en una página en blanco. En mi caso,
la relación de mis escritos con los cuidados une vida y arte, digamos, o vida y literatura, o vida y escritura, ¿no? No fue una decisión voluntaria escribir este libro y fue resultado, pues, de mi experiencia vital, ¿no? Yo, pues, fui la cuidadora principal de mi madre durante 8 años. Tuve una experiencia radical de los cuidados como hija única y cuidadora principal. Y bueno, ya tenía una enfermedad neurodegenerativa y bueno, el proceso fue, como os podéis imaginar, pues muy duro, ¿no? Entonces, para mí, escribir fue cuidarme, o sea, la escritura fue mi cuidado en un momento dado y los cuidados fueron los que me volcaron hacia la escritura literaria, ¿no? Porque, como ha dicho Antía, pues llevo años trabajando en medios, de crítica de arte, etc. Esta obra es muy personal, pero a la vez es autoficción, es decir, no es biográfica, no relato un proceso real, sino que partiendo de ese proceso intento construir mediante otros relatos, el apropiacionismo, relatos pues de la literatura neurológica, ¿no? Porque yo empecé a investigar sobre las neuronas, el deterioro cognitivo, me leía papers, a pesar de que yo no tengo ese bagaje para interpretar la literatura científica, pues intenté acercarme a ese lenguaje, a ese vocabulario para entender qué estaba pasando. Entonces, bueno, mi proceso de escritura fue nocturno. Yo escribía de 12 a 4 de la mañana, cuando podía, ¿no? Porque las cuidadoras también tienen un tiempo fragmentado y no, era imposible tener una continuidad en cualquier cosa, ¿no? Estás totalmente centrada en la enfermedad y la enfermedad es la que rige la vida tanto del enfermo como del cuidador. Bueno, quizás estoy mezclando muchísimos conceptos, pero los cuidados es que creo que hay que acercarse a ellos con respeto y desde una perspectiva holística, es decir, tiene una vertiente política, tiene una vertiente económica de precariedad, una vertiente afectiva, una vertiente ética, ¿no? Que también es muy importante decidir cuidar, ¿no? Que no sea una imposición. En lo que difiero de Rocío, es verdad que en el rural se mezcla también pues, el trabajo, los trabajos un poco, iba a decir agropecuarios, bueno, los trabajos del campo, así, ¿no? Pero yo que me considero urbana, ¿no? También tuve una carga de trabajo extensa, ¿no? Entonces, pues quiero abordar los cuidados desde múltiples perspectivas, no solo la literaria es necesaria por lo que he dicho antes, que lo que no nombramos no existe. Y nada, yo escribí esta novela desde de la necesidad vital, desde la importancia de dar visibilidad a un trabajo es que precario, claro, Claro, también hay que diferenciar entre los cuidadores profesionales, que también es un tema muy importante, y cómo se monetizan ciertas empresas y multinacionales, todo el tema de la enfermedad, todo el tema de los cuidados, cómo está monetizado, y los cuidados familiares o los cuidados desde la libertad, desde los afectos, que implican psicológicamente también una dependencia del dependiente. Es como este juego de palabras, ¿quién cuida al cuidador? Y también cómo el cuidador es dependiente del dependiente, ¿no? Entonces se establecen ahí unos vínculos psicológicos, afectivos, muy duros. Entonces yo lo que hice con esta novela es intentar dibujar, trazar un relato sobre los cuidados. Utilicé la ciencia ficción por buscar una esperanza, es decir, la neurogénesis parece que está empezando a demostrarse que se puede regenerar ciertas neuronas en el cerebro. Yo no soy científica, pero bueno, que hay cierta esperanza de retrasar esos deterioros cognitivos, y a mí eso me dio pie a imaginar un futuro distópico, utópico, en el que por lo menos podamos controlar, no nuestros cuerpos, porque nuestros cuerpos evidentemente tienen fecha de caducidad, pero quizá nuestras mentes y nuestros procesos de pensamiento. Entonces, ese fue el recurso que utilicé, la ciencia ficción.
Esta novela narra como 3 generaciones, que sería pues, inspirado en mi madre, yo y mi hija, ¿no? Que sería un poco la que viviría esa época, y cómo las 3 afrontamos la relación con los cuidados, la relación con ser independiente, las independencias y las dependencias, los afectos y también cómo nos acercamos a la muerte, ¿no? Porque no es lo mismo cuidar, por ejemplo, niños, ¿no? Que cuidar a personas que se acercan a la muerte, ¿no? Que, bueno, que no se van a curar, ¿no? Es otro tipo de esperanza y pienso que psicológicamente hay otro acercamiento mucho más radical en torno a los cuidados. Pero bueno, yo en esta novela, que quiero centrarme un poco en la parte más literaria, intenté pues trazar una cartografía de esperanza, de imaginación, de ilusión, también de humor. Hay partes de humor, hay partes un poco más de citas a la mitología clásica, por ejemplo, el tema de las cariátides como metáfora, ¿no? Como también busqué, no sé si vosotras habéis encontrado, cómo se relatan los cuidados en la literatura clásica, tanto en los mitos grecorromanos como en la Biblia y etcétera. Y apenas hay, es que no se nombra en la literatura clásica. Y entonces solo encontré quizá la parte de las cariátides que, bueno, pierden las guerras del Peloponeso y bueno, matan a los hombres y a las mujeres las condenan a llevar las penas más duras, los esfuerzos más duros, son condenadas ellas, ¿no? Y de ahí pues esta figura clásica de la Acrópolis que sujeta el edificio en sus cabezas. Pero no encontré relatos en la literatura clásica y me parece fundamental crear nuestros propios relatos desde el feminismo, porque evidentemente este impulso a escribir sobre los cuidados es un impulso feminista y un poco contra el patriarcado, ¿no? Que es el que ha construido y se ha sentado en un capitalismo cómodo, porque claro, si todas las horas de cuidado fueran remuneradas, el sistema capitalista se hundiría, no se podría soportar, ¿no? Entonces, sé que estoy tratando así muchos temas, que quizá luego podemos profundizar en alguno, pero así como presentación un poco de mi novela, pues creo que... Que no sé si podedes interrumpirvos y dialogar, vaya que... Sí, en este sentido creo que estabas... que estabas sinalando unha das... Creo que estabas sinalando unha das cuestións importantes, non? Que un pouco esa ausencia do canon. Non, en certo modo, os cuidados non estaban na literatura ata aí recentemente, ou si estaban e como estaban, non? É dicir, como vedes, non sei na literatura galega ou en xeral, na literatura universal, ou decir, non sei que perspectiva queredes manexar, vaya, pero como estuveron a toda agora os cuidados no canon, non? Non decía que igual ten que ver iso porque antes os cuidados eu creo que era máis a nivel tribal, non? A propia tribo, a propia familia era que se encargaba un pouco de todo, non? E iso pouco a pouco ir as familias amilorando, que é outro dos problemas que antes non comentei, que é certo, non? Non o mismo antes que o mellor había 8 ou 9 fillos para cuidar a nai, ou bueno, a un familiar, non? E que se podían entre eles dividir o tempo e facer, en certo modo, que non fose unha cousa tan de desgaste psicolóxico, non? Como hoxe en día, que cada vez son hai menos fillos, incluso moitos fillos únicos, donde ao final toda a responsabilidade non recae en unha única persoa e con todo o desgaste que iso conleva, non? Entón, eu creo que esa ausencia dos cuidados está agora como máis de, digamos, máis de protagonista, non? Un pouco porque cambiou, creo que a perspectiva, non sei que opinión tedes vos, non? Pero pareceme que antes era como que estaban as cargas máis repartidas, non? Máis a nivel familiar, realmente as mulleres parece que en vez de avanzar fomos retrocedendo porque fomos adquirindo, eu creo que máis cargas, non? E máis poñendo máis cousas na nosa mochila. Non sei vos que opinades. Eu, o sea, sobre por que o tema dos coidados, nomeadamente os coidados da muller sobre o mundo, porque finalmente, históricamente, hai un peso enorme da muller no sentido do coidado, non? Sobre familiar, a outras persoas, limpeza, coidado das crianzas, etc. Non? E por que iso non repercute non só na literatura, senón na arte, porque non hai ningún cadro clásico de limpadoras ou de alguén barrendo, non? Ou alguén, o sea, porque hai moi pouco con respecto a outras temáticas. Penso que, en xeral,
a maioría das expresións, moitas das expresións artísticas, primeiro son feitas por e para homes, e polo tanto desaparece todo o que é puramente feminino, e despois a maioría das expresións clásicas están feitas polas persoas que saben ou poden pintar e polas persoas que saben ou poden ler e escribir, que tampouco son mulleres, curiosamente, porque esas persoas, eses escritores e eses pintores dos palacios, etc., todo isto non entra dentro do cotiá tampouco. Non penso que hai unha expúlsase do relato da historia en xeral a todo aquilo que é moi rebaixado, que está debaixo, que está por terra, que é lo que está con la mierda, porque ti estás barrendo a merda e entonces estás máis cerca diso que das coroas, non? E penso que iso ten que ver con por que iso desaparece do relato e dos relatos. E por que agora empeza a aparecer moitas das minorías, que neste caso é curioso porque non é unha minoría, moitas das minorías das que agora estamos falando, hai que empezar a deixar de usar a palabra minoría, non? Cando falamos de por que agora aparecen ou non aparecen persoas con discapacidade en moitísimas películas, por que agora aparecen, pois iso, un montón de novelas sobre maternidade, que nunca houve maternidade, home, non será un tema minoritario, non? Cando está na maioría das casas, entón, son porque relatos que estaban escondidos da historia e das historias, de repente hai un momento social que favorece que digamos, eu tamén estou aquí, o que estaba dicindo antes, non? Eu tamén quero coller o micro e falar disto dende a miña perspectiva, dende o meu punto de vista, e comezamos a ter acceso e a decatarnos de que podemos ter acceso e a decatármonos de que temos dereito a falar de nós mesmas, de nós mesmos, de nós mesmes e do que sexa, non? E antes, a ti non se che ocurría que unha novela pudese abordarche a ti como coidadora dunha aldea, imagínate, non? Pero como vai a estar iso nunha novela, non? E agora dices, pois sí, resulta que eu tamén teño que estar nese discurso, resulta que eu tamén son política, porque eu tamén estou na polis, no mundo, non? E penso que agora aparecen todas estas cousas porque nos decatamos de que temos que evitar o silencio, non? Que falabas ti antes. Entón penso que iso ten que ver con este momento social no que decidimos que queremos estar aí, ou outras persoas, porque eu, por exemplo, non son coidadora nin empregada do fogar, decido, ostras, coñecín esta realidade, acabo de coñecer esta asociación, e eu, que si escribo, decido lanzar este tema, non? En vez de escribir sobre min, que igual non é tan interesante, ostra, que tema que eu penso que a xente ten que coñecer, non? E o lanzo ao mundo, que é como eu tento escribir. E logo que tamén, eu creo que hai unha perspectiva máis feminista, non? O movimento do feminismo imparable, e iso fai que ao final poñamos o foco en realidades que a nós nos interesan e que durante moito tempo estiveron silenciadas. Entón, eu creo que nos últimos anos, pero incluso sempre se dicía que había como máis escritores masculinos e tal, non? Eu sí que observo tamén en autores que sigo, autores masculinos, que eles comezan a ter, moitos deles, unha perspectiva un pouco diferente, non? Empezar a asumir outras paternidades, outras visibilidades, non? Sobre os coidados, e iso é moi interesante, non? Eu, por exemplo, cando fai pouco li un libro de un autor argentino, de Alberto Newman, Andrés Newman, non sei se o coñecedes, que é poeta tamén, e, por exemplo, ele falaba un tema que tamén era bastante rompedor ou novidoso, non? Porque era un pouco a relación como pai, xa non só despois do nacemento do seu fillo, non? Senón incluso durante o embarazo, que é como unha etapa moi feminina, non? Na que parece que o home é pouco máis que un soporte ou un acompañante, non? E que ten pouco protagonismo o que tiña. Entón, el realmente, a través dun relato umbilical, chamamos o libro, sí que narraba, ese cordón umbilical que unía o seu fillo incluso antes de nacer, non? Entón, atopar cousas dese estilo, non? De autores, porque autoras sí que nos últimos anos, como momento do feminismo, sí que atopamos moitas, pero a nivel de homes, autores e tal, que ofreza unha visión diferente, eu creo que aí é realmente onde vai a vir o verdadeiro cambio, non? Non sei...
Sí, yo estoy completamente de acuerdo con lo que habéis dicho respecto al canon en la literatura. Hasta que no llegó el movimiento feminista en los 60-70 no se empezó a dar voz a las voces, ¿no? Y antes de este momento, bueno, a mí se me venía a la cabeza Virginia Woolf, por ejemplo, en Una habitación propia, que aunque no habla de los cuidados, ella sí que habla de autocuidados y ella sí que habla de cuáles son sus necesidades, qué necesita ella para ser feliz, por qué es infeliz. Y esta reflexión da pie a abrir el campo sobre los cuidados, ¿no? Lo que ahora llamamos cuidados, pero que también puede ser bienestar o las condiciones necesarias para que una persona se desarrolle en el campo de la literatura o lo que sea. Para mí también ha sido muy importante, desde mi perspectiva personal, todo el tema del estigma, ¿no? Aunque en el campo del arte se supone que tenemos libertad para hablar de lo que queramos, había como un acuerdo tácito o implícito en que no se podía visibilizar o que como que daba pudor. O sea, en mi caso, por ejemplo, que hablo de una experiencia personal, sentí mucho pudor, que lo sienten muchos escritores de autoficción, ¿no? De biografías en el que cuentas un poco tu relato. Y aunque no es implícito y no, evidentemente no hay nada que te coarte a la hora de escribir y eres libre, pero sí que hay cierto pudor y hay cierto estigma que creo que se está deconstruyendo, que lo estamos deconstruyendo entre todas. También respecto a la perspectiva masculina, también no he leído la obra de Newman, ¿no? Pero también podríamos pensar que es una apropiación, aunque necesitamos cómplices en el feminismo y necesitamos desertores del patriarcado que nos acompañen y la sociedad somos todos, ellos son sociedad, nosotras somos sociedad. También entiendo que hay una moda, por ejemplo, de la autoficción en literatura, por ejemplo, con el premio Nobel ahora de Annie Ernaux, ¿no? Ahora todo el mundo se lleva las manos a la cabeza y dice, ¿cómo Annie Ernaux puede ganar un Nobel cuando habla desde la autoficción, habla desde la vulnerabilidad, habla desde su vida cotidiana, desde una mujer rota, reconstruirse y de sus experiencias, ¿no? Y entonces también es peligroso como estos movimientos que se suman a la corriente porque literariamente pues hay un boom literario, se está vendiendo mucho y hay una nueva corriente literaria en torno a la vulnerabilidad, a los cuidados y a mostrarse emocionalmente, ¿no? Y a abrirse emocionalmente. Y eso, o sea, iba a decir, me parece peligroso, no es peligroso, pero que hay que tener cierta mirada crítica con los productos culturales que se benefician o se aprovechan también de esta tendencia. Eso es lo que puedo decir. A verdad que me parece un pouco polémico, non? Isto último que acabas de decir, porque o que iba a atar era con ata que punto ser mulleres que escriben sobre cuidados o que na súa escrita optan porque o tema dos cuidados este no centro, non, da súa produción literaria, non supón tamén un certo enclaustramento e unha reesencialización do que como mulleres na escrita podemos lanzar ao mundo, non? É dicir, non é un xogo que é un pouco difícil ás veces, non? Que ten un doble filo. E tú agora estabas levando precisamente polo outro lado, non? Como precisamente non, pode ser un boom e pode ser unha moda que se apropia a xente e que sexe un terreo noso. Non? Entón, creo que é un debate aí un pouco, non sei como vedes, non? Pero é unha cuestión interesante, non? Ata que punto se pode subverter o canon desde algo que é canónicamente femenino, como son os cuidados, non? E ata que punto estamos dispostas a asumir que ser un señor, non? Como Newman, que escriba sobre a paternidade, ou llevamos a decir que que se está apropiando de algo. Non, é dicir, me parece moi provocador isto, sí. Hai unha maior concienciación por parte de toda a poboación, incluídos os homes, non? O xénero masculino sobre ese tema. Entón, evidentemente, sí que pode haber, bueno, polo menos o que creo eu, que sí que pode haber alguén que se suba ao carro, non? Porque está de moda, porque vendes máis, porque ao final as maiores lectoras, non? Din que somos as mulleres, non? Pero logo eu creo que tamén sí que hai autores que efectivamente, bueno, pues que non finxen, non? A mí me parece, bueno, pues, cando eu leo a Newman, pero podría citar tamén a literatura galega autores que creo que teñen un gran posicionamento feminista, non? E que así o amosan no seu día a día e na súa obra tamén, non? Entón, haberá que se suba ao carro, pero tamén creo que realmente cambiou a perspectiva nos últimos anos e iso fai que tamén cambia a maneira de expresarse, non? A maneira de comunicar o mundo, non?
Eu teño que decir que isto pode soar raro para a xente que coñeza as cousas que moitas das cousas que eu escribín, porque a maioría das pezas de teatro que teño están protagonizadas non exclusivamente, pero principalmente por mulleres, pero cando escribo non penso se eu son muller ou home ou gato ou non binarie ou calquera outra cousa, non? Eu abordo un tema porque me interesa e porque moitas veces intento desvelar ese tema, non? Algún tema que está cuberto, como cando fixen As Marías, que é unha das obras miñas máis coñecidas, non? As Marías de Compostela, Maruxa e Coralia Fandiño Ricard, escribín Boaxa e Carmín, porque eran dúas personaxes que moita xente non coñecía ou só coñecía delas unha estatua que está na Alameda. Eu gustábame contar esa historia, investiguei a historia e fixen un teatro poema tamén sobre elas, non? Non pensei se eu son unha cousa ou outra para escribir un tema ou outro, senón que desvelei un tema que me parecía importante, que eu pensei, que eu coidei que era importante. E o mesmo cando escribín sobre empregadas do fogar, porque xusto de casualidade eu traballei con Xiara, coñecín un montón de persoas que son empregadas do fogar que me contaron historias absolutamente brutais e decidín lanzalo ao mundo porque me parecía interesante contar iso. Entón penso que é difícil, primeiro é difícil non ser quen un é, somos quen somos e contamos o que queremos contar, pero é certo que pola miña banda, polo menos, non todas as miñas obras van sobre coidados ou non están especificamente sobre ese tema. Se aparece o tema, que pode aparecer moitas veces, non me parece que, ou non entendo que sexa porque eu son ou non muller, non? Penso que, polo menos, eu non o sinto así a nivel persoal. Pode que teñamos un pouco máis de empatía ou menos porque nos acercamos máis a unhas realidades ou a outras ou porque nos afectan máis unhas realidades que outras. É certo que, polo menos históricamente, hai unha tendencia da muller a coidar, incluso hai moitas máis mestras que mestres, porque o mestrado é un sitio onde tamén se coida a xente, se coida que os nenos e nenas aprendan, etc., non? Pero son bastante contraria en xeral a que a literatura teña que estar sexualizada ou xenerizada, non? Que teña que ter un xénero, non? Me parece que debemos e temos que pensar como persoas cada vez máis. Canto máis nos o fagamos, máis se reflectirá nas cousas que facemos e na vida que pensamos, non? Eu non me sinto especificamente unha muller que escribe sobre mulleres, senón unha persoa que escribe sobre o mundo. E se o mundo ten unha desigualdade e eu decido escribir sobre mulleres porque existe esa desigualdade, non depende de que eu sexa muller, senón de que o mundo é desigual e por iso eu conto iso. Penso que ten máis que ver con iso. E penso que, persoalmente, intento pensar que escribo como unha persoa, pero despois habería que ver que pasa dende os lectores e lectoras, non? Que cal é a recepción. Pero gústame pensar que podemos comezar a trascender iso dende este punto de escribir sobre o mundo ou para o mundo tamén. Pues en mi caso yo difiero completamente de lo que dice Esther. En mi caso yo soy mujer, me siento totalmente definida por esa palabra, tanto mi visión sobre el mundo, las palabras que utilizo, las novelas que leo, hay una voluntad también de escribir desde lo femenino. No de meterme en un gueto, o sea, no estoy hablando de la literatura de género, de no, como soy mujer, solo pertenezco a este género, igual que si eres artista visual, toda la polémica de artistas mujeres, ¿no? ¿Qué pasa? Que no son los artistas hombres son artistas, pero las artistas mujeres tienen que hacer exposiciones para ellas por ser mujeres. Evidentemente, todas somos artistas, todas somos, escritoras o dramaturgas, pero mi perspectiva, yo no puedo desechar todas las connotaciones culturales, políticas, sociológicas que me construyen. He sido cuidadora por ser mujer, porque si hubiera sido hombre estoy segura de que no lo hubiera sido. Y es más, en mi familia hubieran entendido perfectamente que yo hubiera continuado con una vida profesional, que yo paré durante 8 años mi trabajo y todo.
Y en cambio, mi familia dio por supuesto desde el primer momento que yo lo iba a dejar todo por ser mujer. Entonces yo no puedo deshacerme de toda esa mochila que me construye y desde ahí hablo y evidentemente quiero hablar sobre el mundo. Evidentemente es lo que me interesa, es lo que me interesa también transformar. Y desde ese punto mi obra es política, que es lo que decías tú al principio, que quería también, que dices, yo parto de una perspectiva política o social, ¿no? Sí. Como más analítica, ¿no? De cartografiar. Yo parto o me gustaría pensar que lo hago, no sé si lo consigo, pero me gustaría plantearme lo que lo hago. Parto de quién soy yo, cómo soy yo, cuáles han sido mis referentes para lanzar eso al mundo, ¿no? Desde ahí sí que trabajo desde la subjetividad, desde quién soy yo, cómo me he construido y desde mis experiencias personales. Y no quiero quedarme en un gueto, por supuesto. Me considero totalmente legitimada para estar junto con otros escritores en una biblioteca o lo que fuera y no cerrarme a un gueto. Y yo creo que la diversidad, lo que está trayendo ahora es que la literatura se abra y no esté monopolizada por, vuelvo a decir, el patriarcado o por los que tienen el poder, que han sido los que han manejado la industria editorial, ¿no? No nos olvidamos que publican hombres, editan hombres, las multinacionales grandes están en manos de hombres y eso también condiciona muchísimo el panorama editorial y si tú quieres ser publicada, también te planteas, ¿no? Hasta qué punto soy libre de publicar lo que yo quiera o hasta qué punto tengo que entrar en determinado mainstream o conectar con determinados, ya desde la práctica de la escritura, o conectar con ciertas olas para no quedarme fuera, ¿no? Y ese miedo de que te metan en el gueto porque, claro, te acusan de hacer literatura femenina o te acusan de hacer arte femenino. Y yo eso también lo llevo a mi práctica crítica. O sea, yo cuando escribo una crítica de arte intento escribir, intento dar voz a las mujeres artistas también, que cuesta mucho, porque al final los grandes museos, ahora que estamos en uno, siempre, hay una tendencia siempre a coger exposiciones masculinas y también intento hacer esa crítica como mujer y también desde una parte más afectiva y desde lo que soy yo, ¿no? Y en eso, es otra perspectiva también que yo puedo aportar. E que precisamente creo que cada unha escribe dende un pouco como ve o mundo, como sinte o mundo, non? Eu son muller e non sinto a obligatoriedade, nin penso que a miña familia, dende a miña experiencia persoal, fose a pensar que eu teria que coidar a miña nai ou o meu pai ou algún familiar exclusivamente por ser muller. Eu non teño esa experiencia vital e, polo tanto, non podo escribir tampouco dende onde ti escribes porque non teñemos as mesmas experiencias vitais, non? Eu estou quizáis noutra perspectiva mental ou vital e a min gustame pensar que son persoa e que non me teño que distinguir, non? Eu non necesito distinguirme. Son escritora, punto, sen máis. E contra nadie. Nin contra escritores, nin contra ninguén. Fago exactamente o que quero. Teño unha productora teatral e fago os proxectos que quero, loito para ter cartos para facelos, os fago eu, además, sabes, como que teño outra maneira. Nunca tiven excesivos problemas para publicar, quizáis non son mainstream, nin teño grandísimas ventas, por suposto que non, pero teño outra maneira de entendelo. Non me atopei con esas dificultades, ninguén me preguntou que era eu, non tiven esa experiencia, e, polo tanto, tiven outras experiencias que son negativas ou que me colocaron no sitio onde eu estou, pero eso non o teño, nunca o sentín e, polo tanto, non podo escribir dende aí, porque non son así. Eu nin tiven esas experiencias, nin o sinto así, ou fun capaz de trascendelo e non sentirme atada, non? Tampouco. Entonces penso que cada unha sempre traballa un pouco dende a súa propia visión, non? Como ten que ser, claro.
Bueno, logo tamén que moitas veces escribimos cousas, por lo menos no meu caso, pois que o mellor ti non estás de acordo, non? Pero que eu non se trata, non son un suiz, nin trato de posicionarme cos meus personaxes, non? Probablemente pois, eu teña moi pouco en común con esas personaxes que escribo, con esas cousas que din, pero as que falan son as personaxes, non? Non son eu, que a veces é moitas veces un erro do lector, non? De pensar que o personaxe está falando pola boca do autor, non? E para min, dende logo, nada máis lonxe da realidade, non? Dosinda, Carme, Rosa María, a verdade é que me quedan completamente alleas, bueno, que creo que é o meu discurso, pero sei que representan realidades que existen, porque as coñezo, non? Entón, moitas veces o escritor realmente o que quere é visibilizar, non? Dar voz a esas realidades que ve, pero que moitas veces nin se identifica con elas, nin para nada se posiciona o seu carón, non? Entonces, nese sentido, creo que a literatura tamén che permite o xogo literario, non? Propiamente dito, que é eso, crear personaxes, identificarte con alguén a quen na vida real probablemente non serías o seu amigo, non? Claro, yo... a ver que se rompe esto. Sí. Yo estaba pensando como en el principio de veracidad, ¿no? Que es algo que se habla en literatura, de que tus personajes pues tienen que responder, tienen que ser coherentes, ¿no? Si tú, por ejemplo, quieres hablar sobre Senegal y nunca has estado en Senegal, pues o te documentas muchísimo o tienes que intentar parecerte lo máximo posible a tu imagen de Senegal. ¿Qué quiere decir con esto? Que si tú quieres hablar de unos personajes femeninos, también está tu voz ahí, ¿no? O sea, yo lo que pienso es que no puedes hablar desde otro lugar que no sea tú misma. Y tú misma eres un resultado también de todas tus experiencias, de tu vida, de tu género o sea, me parece muy difícil el papel del escritor antropólogo, ¿no? De yo miro desde la distancia y desde aquí puedo crear un relato. O sea, siempre hay algo de ti en tus escritos, siempre hay algo de ti en tus palabras. Y si no, no es honesta la literatura. Esa es mi perspectiva. O sea, que evidentemente aquí hay diversidad y cada uno pues tendrá sus preferencias y le gustará leer pues lo que a cada uno... En mi caso, me gusta leer lo que me parece honesto y coherente y que sea una voz honesta del autor. Y creo que no hay otro modo de escribir que desde ti misma. No creo en... Sí, pero nese sentido, para min, sería tamén unha literatura moi limitada, non? Porque ao final todo o que nos podamos coñecer ou experimentar, as miñas experiencias son limitadas, non? Imagino que ninguén podría escribir de grandes aventuras, de grandes viaxes, non? Se non fora dentro do territorio da imaginación, non? Da fabulación. Entón, eu creo que tamén unha licencia literaria é permitirse eso, falar de mundos que o mellor non coñeces de primeira man, non? Pero que te permites a licencia de imaginalos. E moitas veces tamén os escritores somos altavoces, non? Altofalantes, digamos, non? Que recollemos, un pouco as experiencias que nos contan, pero que as que ao mellor non tivemos acceso, non? Eu creo que tamén forma parte da mestría do escritor, non? Dar veracidade a cousas que incluso non viviu, non? De tan de cerca ou non protagonizou. Eu creo que aí tamén, implica un poquinho o de saber escribir, saber recoller, ser un bo escoitador, non? Do que acontece na volta. Para aí ou para... Bueno. Eres un pouco literario, non? Estamos aí descoidando. No, que va. A verdad que é moi interesante porque no fondo sí que ten que ver coa cuestión efectivamente, do canon e da posicionalidade, non? Que eu, a verdad que o vexo desde outra perspectiva, pero a marxe do literario, non? Que é unha cuestión moi abordada en ciencias sociais, non? A posicionalidade, non? E a cuestión de un pouco de contestar, non? De contestar unha neutralidade na posicionalidade. Antes decías que non podía ser como unha antropóloga descriptiva. Es que eso non existe. Ese é o problema, precisamente. É dicir, o punto de inflexión que houbo nas ciencias sociais en un determinado momento e que veu de man principalmente de todas as teorías do punto de vista, non? Da epistemoloxía feminista crítica, foi decir, es que eso que están haciendo ustedes, señores, no es ser neutrales. Es imponer lo suyo como la visión universal del mundo y neutral del mundo. Non? Entón, ese é un punto de ruptura na epistemoloxía en ciencias sociais fundamental, non? Que, sin embargo, eu creo que na literatura, como efectivamente está esta cuestión das voces, da autoría, non? Desde con quen se fala, sobre quen se fala, é un pouco máis complexa, non? É dicir, nas ciencias sociais está moi clara que a posicionalidade que ten unha persoa como investigadora ten que estar moi clara, non? Nesa investigación e que unha non pode xogar ese papel universalizante, non? Ou ese papel de presentar lo suyo como lo único existente, non? En el mundo, non? Pero no caso literario non é así, entre outras cousas, porque tamén estamos no terreo da ficción, non? Aparentemente. Entón esa cuestión é moi interesante porque...
se o final reflexa ou excita a tua personalidade, non? Eu creo que estaríamos moi limitados, non? Como na miña novela son todos absolutamente, non sei, machistas, retrógradas, bueno, se a ledes, non? É moi difícil empatizar, non? Como de nunha perspectiva do século XXI con eses personaxes, non? Que curiosamente están ambientadas tamén no século XXI, pero bueno, entón, en outras novelas igual, non? Hai personaxes que realmente son aborrecibles, non? Entón, xulgar a un autor, bueno, pues, polas personaxes que crea, pues a mí me parece realmente, bueno, dende a miña perspectiva, injusto. Eu, dende logo, cando leo unha historia, para mí, non sei, a mellor que son moi inocente, xa máis penso pues, que ese é o pensamento do escritor. Para iso xa están libros de ensaio, outro tipo de literaturas, non? Ou outro tipo de, bueno, de artes, non? Que creo que pues, sí que reflexa máis un pouco o que é a esencia, non? E a personalidade do autor. Pero na literatura, dende logo, para mí, nunca, bueno, non teño esa perspectiva. Pero imagino que é algo persoal, non? Eu penso que non... De ninguna maneira se pode pensar que a autora ou autor dun texto pensa como cada unha dos seus personaxes, non? Porque incluso hai personaxes que pensan contrario. Entonces sería un pouco tal, pero eu si penso que hai unha diferencia entre o que pensan os personaxes e as personaxes e o que pensa ou o que conta ou o que transmite o libro, que eso penso que son as dúas diferencias, non? O sea, eu non penso exactamente igual que cada unha das 40 personaxes de Supernormales, por exemplo, Supernormais en galego, pero o que conta o libro si é o que eu penso. Quero dicir que o que se transmite coa obra en xeral si é o que eu quero transmitir. Non quizáis o que eu penso, senón o que eu quero transmitir, non? Pero iso reflicte o meu pensamento sobre o mundo, por suposto. Eu si o penso. Se eu non quixese transmitirlle iso ao mundo e se eu non pensase iso, non o escribiría. Penso que eu non me identifico obviamente con todas as personaxes, pero sí co que contan os meus libros, ou incluso con algúns, ao mellor xa non, porque xa os escribín fai 20 anos e mira tío que cambiei o mundo, que cambiei eu, etcétera, non? Pero no momento en que eu decido contar algo ao mundo, a min pareceríame extraño escribir algo co que non concordo, con que eu mesma non concordo. Teño que escribir algo co que eu concordo, non? Como eu o vexo. O que eu intento, polo menos, o que eu intento transmitir seguro é iso, seguro está na base do meu pensamento. Outra cousa é o que digan os concretos personaxes dentro, pero o que conta o libro sí ten que ver co que eu penso, por suposto, polo menos no meu caso. Pareceríame rarísimo escribir un libro de 200 páxinas que transmita un pensamento que non é o meu. Porque, ostra, sería raro, non? Digo, ostras. Os libros non sempre transmiten pensamentos, dende a miña perspectiva. Eso é outra cousa, claro. Digo, por eso digo, dende a miña perspectiva, os meus libros si contan, si transmiten un pensamento que é o que eu quero transmitir, non? Outra cousa que despois se entenda ou non, a xente entenda outra cousa, claro, cada lector, cada lectora ten unha lectura que eu non podo controlar, non? Pero si se pode entrever o meu pensamento sobre o mundo, penso en cada unha das miñas propostas literarias, sí. Es que estoy de acuerdo. Evidentemente no vas a hacer un libro político si tú no estás de acuerdo con él. O sea, otra cosa es la construcción de personajes. Evidentemente puedes dar voz a un facha y puedes dar voz a un maltratador, evidentemente. Pero no hacer un libro facha. Exacto. Es que... Sí, que é curioso porque igual temos tamén, bueno, non sei que eu non escribo literatura, vaya, pero esta cuestión un pouco do síndrome de impostora, non? Levan séculos os señores escribiendo con nuestra voz, incluso sobre maternidade, o sea, me refiro sobre experiencias que non poden ter, e nunca desde o emprendas ni se fixeron tantas preguntas, me parece, vaya, non o sei se igual as fixeron, pero, digamos, levan décadas escribindo o canon do que son as personaxes femeninas na literatura, no teatro, non, personaxes femeninas pues, torturadas, personaxes femeninas putas, personaxes femeninas... O sea, nos han creado además un canon tamén bien bonito, ¿no? A moitos niveis. E nunca tuveron ningún complexo en aparentemente meterse na mente femenina en todas as súas experiencias. Porque tamén ás veces hai un pouco esta cousa de estar de acordo co que se escribe, co pensamento, en ter cautela coas personaxes, non sei por qué este pudor ás veces, non? Na literatura. É moi actual, non? Hoxe en día está todo cuestionado, dende Caperucita Vermella ata a arte máis moderna, non? Entón, creo que tamén é unha época difícil para os creadores, porque todo o que digas pode ser usado na tua contra.
E iso creo que, bueno, que estamos vendo, non? Eu lembro unha autora, María Friso, creo que era, non? Que escribira un libro para adolescentes, que era, non sei, 75 ideas de como sobrevivir en el instituto. Evidentemente, bueno, que tiveron unha polémica, o sea, de feito se tivo que borrar de redes e todo porque fora unha polémica tremenda, non? E iso cada vez o vemos máis, non? Que todas as, incluso a literatura, o que está considerada como a gran literatura universal, está permanentemente cuestionada. Bueno, digo a literatura, pero tamén as artes, non? Entón, eu creo que tamén é moi injusto visibilizar o pasado, as obras do pasado dende unha perspectiva presente. Ao final, todos somos un pouco froito da sociedade, da época que nos tocou vivir. Entón, intentar xulgar, bueno, na miña opinión, claro, o pasado, non? Con estas normas que temos agora do presente, non? Pois tamén, para min, bueno, pois un pouco injusto, pero sendo conscientes, creo que hai que ter cuidado co que se escribe, pero non por un mesmo, non? Porque eu creo que teño a suficiente personalidade ou estou suficientemente segura do que opina, do que non, ou do que quero transmitir e do que non, que normalmente nunca quero transmitir nada, porque aparte eu considero que ademais ti podes escribir un libro con intención, pero logo cada persoa, cada lector o fai dende as súas vivencias personais, e moitas veces as vivencias personais son o que nos condiciona e o que nos fai ver as cousas dun ou do outro modo, non? Entón, é como moi, non sei, moi de superioridade intentar dicir, van a ver o libro como vin eu nunca o creo así, porque iso, cada persoa penso que trae a súa bagaxa, a súa mochila, e interpreta as cousas dun ou de outra maneira que pode ser totalmente distinta como eu o concebín. Con respecto ao tema do apropiacionismo, no? que plantexabas un pouco, é un tema moi complexo na actualidade, porque é certo que hai moita tendencia a, xustamente por esta cousa da autovisibilidade das minorías ou dos colectivos, non? Como cada colectivo quere visibilizarse dentro do discurso público, dentro da imaxe pública, quere aparecer e queren aparecer sendo eles mesmos e sendo tamén as persoas, non? Se vamos a facer un intérprete que sexa non binario e que sexa non binario de verdade, non? Hai un pouco toda esta tendencia de non só visibilizar o tema, senón esas persoas que son verdadeiramente as protagonistas dese tema, etcétera. Eu, dende a miña perspectiva, non me queda máis remedio que asumir que ser dramaturga é a miña profesión e, polo tanto, respéctome escribindo de calquera cousa, porque senón non podería escribir máis que sobre mulleres galegas altas e un pouco gordas, que sería un pouco reduccionista, efectivamente, non? Entonces, como esta é a miña profesión, eu estudiei dramaturxia, ademais estudei xornalismo, teño incluso os títulos que me avalan como que podo escribir, digo aí, non? Entonces, autoconvencinme de que, porque esta é a miña profesión, eu podo escribir e teño digamos que de alguna forma autoconvencinme de que as miñas opinións ou a miña maneira de enfocar os temas bueno, ten interese e por iso me permito escribir sobre cousas sobre as que quizáis non sei moito, pero investigo. Quer dicir que se fago unhas investigacións, por exemplo, Xiara, pois estiven 3 anos traballando con elas, fixen moitísimo traballo con elas, entendín cal é a súa perspectiva e dende aí son capaz de escribir unha obra de teatro que plantexa os seus temas, e mesmo, neste caso, coas súas palabras. Moitos dos poemas que están aí dentro son xustamente escritos case por elas, algúns, outros están máis ou menos poetizados ou supernormais. Fixe unha investigación enorme sobre as persoas con diversidade funcional e como é a súa sexualidade, etc. E fixen un panóptico de un montón de situacións, as Marías, etc. Non? Quero dicir que eu fago unha investigación e despois dou en facer un tipo de reportaxe creativo e teño que sentirme profesionalmente coa capacidade para escribir. Se ven alguén a decirme es que ti nunca fuches empregada do fogar e como podes escribir iso, por agora non sucedeu que viñera ninguén. Normalmente veñen a dicirme grazas por poñer isto que eu non sabería escribir sobre a mesa nun libro que eu non podería escribir porque non son escritora. Xustamente a miña profesión é ser escritora, entonces permítome escribir sobre outras realidades que non me pertencen, pero que sí sei facer. Como outras cousas non as sei facer, nunca podería operar a corazón aberto porque non o sei facer, entonces non podo, non? Pero escribir si o sei facer, empatizar con outros temas ou entender cal é a perspectiva que eu lle quero dar a ese tema,
teño que autoconvencerme de que podo contar sobre outras realidades, non? E foi unha necesidade. Bueno, yo quiero felicitar a las organizadoras porque aquí veo una diversidad completa y vuelvo a discrepar un poco. Yo en mi caso, respecto al síndrome de la impostora, yo tardé como 10 años en legitimarme a mí misma como escritora. De hecho, el otro día me preguntaron, ¿y tú a qué te dedicas? Y dije, soy escritora. Y dije, joder, es que soy escritora. O sea, tengo 2 libros, soy escritora. A mí me costó muchísimo, no porque hubiera tenido críticas negativas. De hecho, cuando empecé a colaborar escribo en el Cultural, ¿no? En cada artículo que mandaba, yo decía, ahora me echan, ahora me echan. Este es el último artículo que voy a escribir. Y tenía siempre el miedo constante de que no era lo suficientemente bueno, que no... Supongo que es también, bueno, mi personalidad, o bueno, cada uno tu personalidad, igual eres más... echada para adelante, ¿no? Y bueno... Pero digo, me autoconvenzo, é que claro, tienes que hacer ese ejercicio, tienes que hacer ese ejercicio. Claro, que eu teño tamén medo. Mando un artigo e digo, ai, Dios, vaya mierda. O sea, teño medo de pensar, pero digo, claro, me claro. autoconvenzo, ¿no? Digo, no, podo facelo, teño que facelo. Pero sí que es verdad que nosotras tenemos que hacer ese ejercicio, mientras quizá, no quiero generalizar, pero igual los hombres en general... tienen como un camino más allanado porque es natural en ellos crecer, ¿no? En cambio, en nosotras todos son condicionantes, todos son miedos, los miedos nos acechan constantemente, no creemos en nosotras mismas, desde la educación que hemos recibido, desde nuestros físicos, o sea, creo que hemos sido bombardeadas desde pequeñas, desde ser niñas, en el miedo y en la inseguridad, que ha beneficiado a ciertas teorías económicas o ha perjudicado a otras, ahí ya no me meto. Pero que no somos ajenas a ese bombardeo cultural. Entonces, yo en mi caso, ya os digo, o sea, yo tardé como 10 años en decir, soy escritora, de hecho, aún hoy... o sea, me gusta mucho escribir, pero necesito como que alguien corrobore y me diga, vale, correcto, continúa, ¿no? Que igual es algo mío psicológico, pero que yo ya me siento legitimada y hago todos los días el ejercicio de crecer y de ser una profesional, ¿no? Porque también hay una parte de la escritura que yo soy muy de lo emocional y del trabajo más íntimo, pero hay una parte muy profesional y hay una parte de hacer callo, pues de construcción de personajes, de que tenga una estructura lo que escribes, hay una cosa que se aprende y es objetiva y no se puede... Y respecto, muy interesante también lo que dices tú de la crítica, de juzgar las obras del pasado. Yo, bueno, como crítica, sí, mellor que ninguén para... o sea, yo creo que estamos legitimadas más que nunca. Es decir, y de hecho debemos hacer esa revisión. O sea, por ejemplo, yo pienso desde el arte, en las violaciones del Museo del Prado, ¿no? Que era el mito grecolatino, era belleza, era pintura, era algo maravilloso. Pero es que estamos viendo violaciones. Entonces, poner en contexto eso hoy me parece un ejercicio súper necesario, higiénico, y es otro modo de acercarse al arte desde la libertad, ¿no? Porque, claro, no podemos hacer una crítica del siglo XVII con cosas del XVII, y más cuando los que han tenido las herramientas pues han sido los que han tenido el poder, ¿no? Y se ha construido en base a eso. Entonces, a mí me parece muy higiénico hacer ese ejercicio de crítica, criticar cosas del pasado desde nuestros ojos, que son tan legítimos como cualquier otros, y si algo no nos gusta, decirlo e expresarnos. Estou de acordo coa crítica, pero outra cousa é a censura e a eliminación, non? Se ao final ninguna obra de arte creo que pasaría hoxe en día o canon actual, non? Eu creo que todas as obras, bueno, non coñezo todas, evidentemente, pero moitísimas das grandes obras pictóricas, claro, tenen un trasfondo machista, non? Peligroso, violento incluso, non? Entón, eu creo que moi poucas cousas se salvarían. Entón, eu creo que sí, que a crítica evidentemente é necesaria, estamos o suficientemente formados como para ver, bueno, pues que evidentemente esos paradigmas na actualidade non terían nada que facer, pero outra cousa é a censura pura e dura, non? De vamos a eliminalos, é como, non sei, como os ataques que hai ás obras de arte, non? Hoxe en día, por exemplo, non a respaldo. Evidentemente, seguro que hai persoas que lle parece moi ben que para criticar o cambio climático ou tal, que ataques obras de arte, non? No meu caso, creo que non se pode facer crítica, pero sempre unha crítica, eu creo que dende o respeto, un pouco, tamén dende, non sei, incluso, non? Dende saber separar, non? O que é os distintos canóns que houve ao longo da historia, non? Entón, eu estou de acordo coa crítica, por suposto, pero outra cousa é a censura e a eliminación, non? Que non sei
se ti tamén estás a favor da eliminación ou da censura total, non sei. O sea, yo estoy a favor de la libertad. Entonces, Sí, bueno, si tú quieres censurar algo, pues, y quieres expresarlo públicamente, creo que estás en tu derecho de hacerlo. Pero ti, por exemplo, ti quitarías os cadros do museo? No. O sea, yo de hecho nunca hago críticas malas. Si leéis alguna cosa mía, siempre, porque si algo no me gusta, pues no escribo sobre eso, punto. No hago críticas, o sea, intento, si haces algo, pues... A censura moitas veces silencia, quer dizer, non é visibilizar ou traer... No, censura, por supuesto, no. Claro, Pero libre libre interpretación. interpretación, eso sí, é crítica, por suposto, pero outra cousa a veces é a censura, o silencio, quer dizer, a ferramenta non pode ser isto non está ben, entón o vou a silenciar ou vou a ocultar, non? Es que logo hai creo que perderíamos, bueno, pues unha parte importante eso da historia da arte, de todas as cousas, non? Hay una cosa también, bueno, nos estamos metiendo un poco en artes visuales, pero bueno, que solo voy a decir esto y ya, que las imágenes nos construyen, o sea, las imágenes son nuestros referentes. De hecho, hay una artista, por ejemplo, que está trabajando, Irene de Andrés, que está trabajando con el imaginario nazi del ocio, ¿no? Por ejemplo, entonces, cómo los nazis, o Mussolini, que fue con los programas estos que hacía de verano para el proletariado, para deciros, bueno, vacaciones pagadas, os voy a construir unas colonias y vais allí porque tenéis derecho a ir a la playa y la invención de la playa. Bueno, no quiero irme del discurso. Entonces, el nazismo construyó esta imagen de las vacaciones ideales, de la pareja en felicidad, ¿no? Y esas imágenes nos construyen. Entonces, no podemos mirarlas desde la impunidad, son bonitas o feas, no, son políticas. Entonces, esas imágenes, los anuncios de la tele, las novelas que leemos, o sea, todo es político y todo nos construye y es un referente. Entonces, tenemos que ser críticos también con todo ese imaginario y decir, no queremos construirnos por aquí, queremos construirnos desde otro lado, o esta construcción, que no es censura, ¿vale? O sea, pero siendo conscientes de que, que es una construcción... Para mí é crítica. Vale, pues perfecto, vale, pues ya está. Perdón, solo unha cousiña despois seguimos, porque é super interesante isto que se plantexa, non só con respecto ás obras, sino con respecto aos artistas. Picasso este ano, pois aí lo tenemos, non? Entonces, non só con respecto ás propias obras, sino aos artistas e o que os relaciona, non? Penso que o igual que en outros casos, como o de falar con ou non, ou inclusive, penso que estamos vivindo un momento moi interesante porque quizáis sea o primeiro momento histórico no que casi é máis revolucionario isto con respecto á arte histórica que o que está sucedendo no presente, no? Que é que facemos con todo isto pasado que nunca nos pensáramos que o mellor o tiñamos que quitar dos museos, non? Que estamos, o sea, que estamos nun momento bisagra no que non sabemos se as obras de Picasso van a permanecer demasiado, se a xente as vai a querer mirar ou non, o sea, é un momento moi interesante porque só o tempo nos vai a permitir saber que está pasando, porque o momento no que estamos revisitando todo e dicindo, mirando toda a arte atrás, en vez de diciendo, esto es así, esta es la mejor arte del siglo XVII, esto es lo del siglo XVIII, esto non sei que, esto non sei canto, e hai que alabalo, porque sí, e punto pelota, agora estamos decidindo, como fai 100 anos se dixo, esto es un váter, e ahora lo miras, e ahora es arte, que foi un momento brutal a nivel artístico, agora estamos dicindo, ostra, que hacemos con todo isto que llevamos venerando tantos años e que ya non estamos seguras de querer venerar? ¿Qué hacemos con esto? Me parece un momento histórico para a arte moi revolucionario, porque é posible que os museos non queden igual, que dentro de 10 anos non estén igual, efectivamente, porque vamos a colocalos en esta sala de las mierdas muy machistas, podéis visitar todos estos cuadros de las mierdas muy machistas, ¿no? Que podría ser, porque se van a recontextualizar, pasa o mesmo cos filmes, que hacemos con Lolita, que facemos con tantas cousas que agora, desde os ollos de agora, non somos capaces de ver como esas grandes obras de arte, da pintura, da música, da literatura, que hacemos con como se chama? Ai, me sale Serrat. No, hombre. Que facemos con Sabina, a quien todos cantamos hace 20 años a tope e agora ya non queremos cantar, no? Que facemos con todo isto? Me parece super interesante porque estamos dando un vuelco sobre todo a nosa construcción artística pasada. É super interesante. Sí, pero tamén para min é un análise, bueno, ou un análise diferente, non? Se ti analizas a Sabina como persoa e non polas súas cancións... No, que analizando as súas cancións... Bueno, non a letra das súas cancións, vale.
quito exemplo, non? Si, tes razón, era un mal exemplo. Era un mal exemplo, non? Pero eu non entendo, non son experta en ninguna cousa, non? Pero entendo que a calidade dun cadro, non? Terá que ver máis coa técnica pictórica, non máis que igual co que representa, ou non é así? 50-50. Entón, isto igual é que quer dicir que xulgalo moralmente non é o mesmo que xulgalo artísticamente, non? Entón, facer esa separación, non? Ser o suficientemente subjetivos como para, bueno, pues, saber distinguir o que é a calidade artística en calquer sector do que é a moralidade que se atopa detrás, eu creo que tamén é un debate moi interesante, non? E incluso difícil, me parece, ¿no? Separar esas dúas facetas. No sé, aquí a crítica artística. Yo aquí no tengo tampoco las respuestas para todo. Respecto a Picasso, tengo que decir que me han dicho que está grabando esto, que claro, que Picasso es un mito impresionante. No, sí que quiero decir que detrás de las grandes figuras hay unas estrategias comerciales. Detrás de lo que ha sido Picasso y del genio de Picasso, o sea, quiero decir que tampoco seamos ingenuos, claro, es una marca y que están viviendo muchas empresas y muchos museos de esa marca. Entonces, al ser tan rentable, nadie va a ir en contra de Picasso. Por eso no podemos desmontar a Picasso. Por eso Picasso sigue siendo como el referente para muchísima gente, sobre todo la gente más mayor. Pero é a construcción cultural logo a calidade artística dun cadro. Non? Porque tal como presentas, non? Hai unha parte de marketing, é dicir, alguén dixo que... Sí, hay muchísima... O sea, y hay gente que igual puede ser muchísimo mejor que Picasso desconocidos, pero solo conoce, por ejemplo, Hilma af Klint, ¿no? Se está descubriendo que descubrió, o sea, fue la pionera de la abstracción, no Kandinsky, cuando nos han vendido toda la vida que ha sido Kandinsky, y no, ella ya pintaba abstracto como 20 o 30 años antes, ¿no? Que están ahí los cuadros datados y con testigos. Cuando Kandinsky él llegó y dijo, he inventado el arte abstracto, porque he pintado un cuadro abstracto, y lo dijo en una carta, y la historia del arte ha recogido eso y ha encumbrado a Kandinsky como... Sí. Iba a dicir que hai outro debate interesante, non? Que tamén se cuestiona moitas veces as grandes obras que se atribúen a homes, en realidade se cree que quizáis houve mulleres silenciadas detrás, non? Me recordo agora unha sinfonía de Bach, non? Que, bueno, que hai quen di que escribiu realmente a súa compañera sentimental. Imagino que como nese habrá centos de casos, non? Onde as mulleres foron moitas veces silenciadas e foron realmente os seus compañeiros ou, bueno, ou homes da súa contornos que levaron o mérito, non? Os que trascenderon, non? Ao longo da historia, non? Con obras que realmente foron ideadas por mulleres, non? Iso xa tamén eu creo que é unha labor de investigación que creo que levará o seu tempo. Sí, bueno, que está surgiendo también. Tamén Jackson Pollock, que es uno que con un pincel hacía así, no sé si os suena, no, pues resulta que es que tampoco lo inventó Pollock, también lo inventó una artista rusa, no sé qué. Entonces vamos a poner la historia, vamos a reconstruir la historia, una historia que ha sido construida, vamos a volver a construirla y vamos a dar voz a aquellas que fueron silenciadas, porque en realidad se las despreció en favor del mito, ¿no? Porque era una época de construcción de mitos. Ahora es la época del fin de los mitos, ya aquellos mitos ya no nos sirven, tenemos que construir nosotros nuestros propios mitos. Y ya para terminar, respecto a lo que dices de separar la técnica de lo moral, igual en la literatura, ¿no? Puede estar muy bien hecho técnicamente y ser muy inmoral, pero es que luego tienes que ver la cosa en su conjunto. O sea, quiero decir, no puedes decir, como está muy bien técnicamente, aunque sea una violación o un maltrato, pues es una obra de arte. O sea, es muy difícil como separar eso. Para mí es un conjunto. Sí. Bueno, pero isto tamén ten os seus perigos, non? Porque eu creo que ao final solemos, é un pouco como na prensa, non? Se acabamos lendo só o co que estamos nós de acordo, non? Co que cadra cas nosas posicións, eu creo que eso perdemos, non nos enriquece, senón todo o contrario, non? Eu, polo menos, abogo por escoitar de todas as fontes posibles, ainda que non concordes con elas, e logo si crear cada unha a súa propia opinión, non? E parece moi perigoso, pois, simplemente escoitar, ler as cousas que queremos oír, non? Ou coas que concordamos, polo menos na miña opinión, non? Eu son máis de, bueno, pois distintas correntes, e creo que de todo, se mira cos ollos adecuados, sempre se pode sacar unha pequena ensinanza, ainda que sexa totalmente oposto a nós. Yo estoy en contra también. ¿Sí? Quiero decir, yo hay voces que ya no quiero escuchar, ¿sabes? Es que no, para mí ya no todo el mundo está legitimado, no me interesa lo que opine, quiero decir que yo elijo mis fuentes y yo hay voces que no quiero escuchar, y en este sentido intento desarrollar un sentido crítico y
y eso, hay voces que no quiero escuchar. No, o sea, para mí no son legítimas, aunque socialmente o literariamente sean legítimas, para mí ya no me interesan, no, y creo que todos deberíamos desarrollar ese sentido como crítico. No, de feito, as redes o están facendo, non? Porque supostamente filtranos a información, xa nos chega aquilo que queremos. Entón, realmente, iso xa está, eu creo que inventado, non? O algoritmo. Bueno, eu creo que para min é enriquecedor sortear iso, pero bueno, claro, é unha perspectiva... Pecho esto e te devolvemos o micro. Nada, quería decir que tamén é peligroso con respecto a isto que comentas de separar un pouco a técnica e o discurso, non? Para min o discurso é principal, case por encima da técnica. Prefiro algo que teña un discurso que me parece interesante, aínda que a técnica sexa pictórica ou a literaria ou a musical sexa un pouco peor, prefiro, pero porque eu son moi de discurso, pero penso que é un pouco perverso, porque a maioría das obras de arte representan un mundo que despois, no que nós despois cremos e que son os referentes visuais que temos, é dicir, a moda, os referentes visuais e corporais de como se construe o mundo son o que certas persoas te poñen na cara, ¿no? E por eso tú quieres tener una 36 e por eso tú no quieres tener las tetas grandes porque no te entran esos vestiditos que quedan tan monos e por eso tú quieres ser así e por eso tú tes uns referentes. Independentemente de que esas fotografías de moda sexan técnicamente maravillosas, la luz esté perfecta porque pagaron 2 millones de euros por un iluminador que hizo unas fotos maravillosas, e eso igual con todos os cadros que están no Museo do Prado, que están perfectamente pintados técnicamente o que sexa, que representan uns corpos, unhas actitudes, unha masculinización da vida política, etc. Entonces, pensar que porque están ben pintados iso non condiciona a túa visión sobre o mundo é perverso, porque claro que están ben pintados, pero representan un mundo, claro, están condicionando non a miña moral, senón a miña impresión sobre que é o mundo. É dicir que yo en ese mundo non tengo nada que hacer, porque é un mundo de señoros. Entonces, ostra, qué bien pintado está este mundo de señoros en el que yo no pinto nada, en el que yo no puedo ser pintora, xustamente, non? Entonces, pareceme perverso pretender separar, porque iso está contando un discurso que te fai entrar ou non nese propio discurso e non te deixa. Por iso penso que é perder. Para min a educación é que che permite ter ferramentas para saber discernir se ti queres comprar ese discurso ou non. Entón, eu creo que... É que cómpralo, porque se o único... Claro, eu non estou de acordo. Eu creo que non, creo que é difícil, o mellor... que é difícil eso, pues, de non deixarse influenciar polas imaxes a publicidade, non? Está claro que funciona, porque senón non levaría tantos anos traballando, non? Pero creo que tamén que a educación, que a formación, que é unha ferramenta moi importante para saber vivir allá esas cousas, e deixar que te inflúan o máis... Igual é unha utopía, é moi difícil, non sei, pero eu realmente sí creo no poder da educación para facer iso, para superar iso. Penso que se ti non tes referentes, nunca chegarás a selo, nunca chegarás a... O sea, é importante ter ese referente. É superimportante. Se todos os referentes son outros e non son ti... Sí, todos, claro. Pero por iso a variedade creo que é importante, non? Porque ao final tamén... Pero que non hai variedade no pasado. Ese é o problema. No, pero por exemplo, cando vos decides, no, eu só quero ler o que me gusta a min e co que eu concordo, non? Ao final aí tampouco hai variedade, non? No, bueno, eu foi a la que dixo, non é? Perdona? No, digo que ao final eu creo que dicíamos que non, que é necesario ter referentes, non? Se ao final nos silenciamos todo o que non nos gusta, non? Os referentes que realmente os nosos referentes son o que sacríamos, é dicir, non vamos a permanecer inmóviles, non? Ou nas nosas posicións. Si silenciamos los referentes, desarrollamos un sentido crítico autoconstruído. No veo cuál es el problema. ¿No? Claro, pero non pode haber críticas se non hai heteroxeneidade, para min. Claro, para mí es súper importante la diversidad y la variedad, pero yo elijo también cómo quiero construirme, porque estamos tan bombardeados por otras construcciones que nos tienen que decir cómo tenemos que ser, cómo tenemos que amar, cómo tenemos que cuidar, cómo tenemos que... Todo ha sido una imposición histórica, social. Entonces, en este sentido... creo en construir nosotros intentar, si es posible, construir nosotros algo que no nos sea impuesto, aunque creo que es muy difícil desembarazarnos de todos esos referentes.
Y respecto a lo que dices, vi en Twitter hace tiempo que había como una campaña, no sé si era de un punto rojo, ¿no? En obras de arte poner un punto rojo para que el espectador sepa pues, que el artista es un maltratador o ha tenido problemas con la justicia, no sé, o sea, no censurarles, pero lo que dices tú, avisar al espectador de que lo que vas a consumir pues es el producto de X persona, que quizá podría ser una solución a la censura, ¿no? En vez de quitarlos, pero... Por otra parte, yo vuelvo que hay tantos artistas que están en los fondos y que hay por descubrir, que se han silenciado, que también tienen derecho a tener voz y a tener espacio en la pared, ¿no? Porque ¿de quién es la pared? La pared es de todos, es nuestra, son espacios públicos los museos. Y lo bonito también es que con los diferentes comisariados también se vaya a regenerar, o sea, no es como el museo antiguo, pues que tengo esta colección y está ahí 50 años y no se mueve. No, ahora con los comisariados pues que se van regenerando los contenidos y bueno, si toca una de El Minotauro, por ejemplo, que ahora Málaga está con Picasso y con El Minotauro y contado es, pues si toca, pero mañana tocará otra cosa, ¿no? Entonces, que yo creo que ese es el espacio público que tenemos que conquistar, el de espacios museos dinámicos y que nos eduquen también, ¿no? Y que nos digan qué es lo que vamos a ver. Y en eso es que yo creo que puede ser una solución. Con respecto a maternidade, sí que hai agora referentes, de verdade, non podería decir títulos, pero sí hai referentes que comezan a desromantizar e que contrastan propoñendo unha, como diría, unha apropiación do espazo do non coidado, incluso, non? Que é algo como que existe pouco, non? Primeiro xa porque empeza a haber, bueno, xa dende fai tempo, non? O discurso de non quero ser nai, que é complicado todavía de asumir, cando hai moitísimas persoas, mulleres, homens, ou que sexa, que non queren, non? Que simplemente, ou non queremos, me inclúo. Despois con estas persoas que non asumen a darlle teta aos nenos as nenas porque prefiren compartir iso de outra maneira coas súas parellas, que malas madres, non? Un pouco este movemento malas nais que sí que está crecendo e que penso que fai bastante ben non só polas mulleres que poidan ter referentes con iso non só co que queren ser, senón co que están sentindo, que penso que iso é importante, porque moitas veces non só se trata de ter referentes sobre xusto eu quero ser iso, senón, merda, estou sentindo isto e vexo que non existe ao meu redor, non? Entonces, soy un monstruo, que penso que isto sucede, non? Agora eu veño de facer un espectáculo de estrear un espectáculo en Madrid sobre gordofobia, non? Con a perspectiva bastante cruda e houve unha rapaza que nunha charla posterior dixo, joder, é que foi moi duro velo porque todo o que eu levo pensando toda a vida e nunca dixera, acábalo de decir. E foi como, ostras, toda esta mierda que pensé que solo estaba en mi cabeza, non está solo en mi cabeza. Está tamén na túa, non? E non se trata de ter un referente, porque vaya mierda de referente, se trata de non estoy sola, que tamén é importante, non solo yo siento que quiero matar a mi niño porque estoy loca, porque non duermo, porque, sabes, como non solo eu estou sentindo estas cousas, e o mellor é unha maneira de sanarme e de poder trascendelas tamén, non? Ou de non solo eu quero educar ao meu niño de outra maneira e non quero estar 24 horas e non quero estar... Entonces penso que é interesante tanto ter os referentes do que quero ser como do que, ostra, me está pasando isto por dentro, incluído, que é un tema que me pediron varias persoas que aborde como dramaturga, que é o da depresión posparto, no? Que é un temazo pouquísimo abordado na literatura e no teatro penso que non hai prácticamente nada a nivel internacional, que digo, ostra, pero eu non son nai, o sea, socorro, apropiación indebida. E me dicen, no, escribe, Esther, non? Que queremos saber o que vas a escribir sobre este tema, curioso, porque te están pedido, porque é unha necesidade, porque din, cando eu sufrín isto, gustaríame ter lido algo que me dixera, ostras, isto que te está pasando a ti está en el mundo, es normal, lo siente más gente, don't worry, se pasa, o no se pasa, pero está, ¿no? Que tamén é unha maneira de facerte empatizar co mundo e de decir, no estoy sola, e de decir, estamos juntos todos aquí en la misma mierda, ¿no? Penso que é importante ter estes referentes.
Sí, eu creo que nos últimos anos a literatura é moi transgresora nese sentido, non? Eu estou me acordando de unha novela de Berta Dávila, bueno, moi recente, o Premio Xerais do ano pasado, Os seres queridos, e tamén trata unha temática moi novidosa, non? Como é, o sea, incluso máis dura de non quero o bebé, senón que unha persoa que se queda embarazada e que decide non telo, non? Entón toda a novela vai disertando un pouco sobre ese sentimento de quero abortar, e me parece moi valente, porque, bueno, polo menos eu non coñezo moitas novelas que realmente sexan tan duras nese sentido, non? Porque sí que hai novelas que falan de despois da maternidade, da depresión posparto, non? Pero iso incluso antes de decidir non quero ser nai, non? E ver que é un discurso igualmente válido que as que sí queren selo, non? Entón eu creo que hai moitas, bueno, que as tendencias están sendo eso, cada vez temas máis novidosos que xa máis se trataron, non? E que bueno, que creo que aporta un pouco de aire fresco, non? En toda a temática dos cuidados, da maternidade, etcétera, non? No de maternidade e maternosofía, Digma López Silva penso que aborda un pouco este tema dende as malas nais, bueno, en literatura galega, que estaba pensando o título e non me saía. Bueno, difiro completamente con que as mulleres teñamos que ser máis ou menos cuidadoras e os homes máis ariscos, como dis, porque penso que hai mulleres moi ariscas, por non decir que hai homes moi cuidadores, eu penso que cada persoa ten dereito a ter unha impresión ou un sentimento acerca de si é máis ou menos coidadoso ou si é máis ou menos seco coas persoas que están ao redor. Entendo que isto non ten que depender do sexo nin do xénero das persoas. Penso que é equivocado. E se sucede así, posiblemente é cultural, é dicir, porque non se educan en que sexamos así, o seremos, non? Entonces, aínda que isto fose verdade na práctica, será algo mudable en canto mude a sociedade. Porque non... Claro, pero non é porque as mulleres sexamos así, senón porque nos educaron dunha determinada maneira con todo o pasado este lastre que nos impoñen, non? Yo quiero, decir tres cosas. Lo primero, respecto al instinto de la mujer, la mujer tiene que cuidar porque tiene ese instinto cuidador. Si miramos en la naturaleza, hay madres que se comen a sus crías, que las abandonan. Quiero decir que estamos tomando el todo por la parte. Quiero decir, nos conviene socialmente decir, aludir al instinto, porque conviene un sistema patriarcal, etcétera, pero si hablamos del instinto de verdad, si miramos en la naturaleza cierto tipo de focas que abandonan a las crías, si llega un temporal y ellas se meten en el agua, se salvan y a las crías las dejan. Quiero decir que ese instinto en la naturaleza quizá habría que profundizar un poco a ver hasta qué punto las mujeres somos las que monopolizamos ese instinto o cómo va. Eso es lo primero. Respecto al pintor que tiene que pintar lo que le mandan, tienes razón, evidentemente pues hay unas academias y unas modas y se pintaba las modas o lo que le encargaban los mecenas. Sí, al Renacimiento, lo que sea. Sí. Pero, yo intento como ir un poquito más allá. Y entonces no quedarme en el obrero, ¿no? Sino ir más allá y por qué se pintaba eso, porque había por el poder, porque el poder estaba en unas manos y necesitaba representaciones, necesitaba modelos para educar y divulgar, en el caso de la Iglesia, por ejemplo, para hacer publicidad. En realidad hacían publicidad. Entonces, no quiero quedarme en el pintor y atacar a Tintoretto o a quien sea, no, sino ir más allá y entender como un sistema que se autoabastecía y se autorregeneraba a sí mismo. Entonces, eso es lo que yo critico, ¿no? Y ir contra el sistema, no contra el ese. Y luego has dicho una cosa muy interesante que solo quiero apuntarla, que dices tú, la mujer tiene que tener la libertad para cuidar, ¿no? Algo así has dicho. Sí, por supuesto la libertad de hacerlo, pero quiero decir, en el caso de... me acordaba de Silvia Federici, que es una teórica, que ella dijo que las residencias de ancianos son los nuevos campos de concentración, ¿no? Porque mandamos allí a morir a la gente. ¿Qué quiero decir con esto? Que no tenemos un modelo
no tenemos una solución, no sabemos cómo gestionar los cuidados, porque o cuidan las mujeres o el modelo es las residencias, que habrá algunas muy buenas, pero sabemos por la pandemia también que no es un modelo válido. Ese modelo en el que nos sustentamos y que nos creemos que puede funcionar, en realidad es un espejismo. Entonces, lo que tenemos que hacer es intentar buscar otros modelos, por eso los cuidados surgen, porque hay que buscar otros modelos, otras soluciones, residencias más pequeñas, interconectadas, no sé, yo no soy experta, no soy socióloga, pero o tenemos el cuidado doméstico con el sacrificio de la mujer, sobre todo, aunque hay muchos hombres que también, o si no tenemos el modelo del campo de concentración, ¿no? De mandar ahí a morir a la gente. Yo solo lanzo socialmente como en plan, ¿qué hacemos? Porque ni una cosa ni la otra, ¿no? Busquemos otras soluciones, sobre todo a nivel político. Ya está. Eu logo tamén quería comentar, non sei que opinades, que o dos cuidados, bueno, con respecto aos homes, eu creo que tamén varía de a quen vayan dirixidos, non? Por exemplo, teño a sensación que houve moitísima evolución con respecto ao cuidado dos fillos, non? Se non hai unha igualdade, prácticamente, bueno, claro, non son unha estudiosa, pero se avanzou sí moito nese terreo, non? Sin embargo, no cuidado de persoas maiores sí que non me parece ver esa a igualdade de xéneros non está por ninguna parte, non? É dicir, é moi flagrante, non? Entón, non sei se tedes vos tamén opinades esa diferenciación, non? Según a quen vayan dirixidos os cuidados, as diferentes igualdades que pode haber respecto ao xénero. Pois eu teño que decir que con respecto ao cuidado de anciáns teño menos experiencia porque quizáis teño 40 anos e ainda non teño tantas xente dentro da miña idade, non? Da xente coa que eu me relaciono, digamos, da infancia, non? É dicir, onde ves máis igualdade con respecto ás crianzas, non? Pero logo xa enfermidades ou outro tipo de dependentes ou de cuidados, aí me parece, bueno, que as diferencias son abismais, non? Pois eu, como se decía, ainda non, igual son demasiado nova, ainda que xa teño a miña idade, para ter xente ao meu carón que está coidando dos seus pais e anciáns, non teño tantas referencias, pero teño que decir que, contrariamente ao que eu sempre pensei, da xente da miña promoción, teño 43 anos e agora teño moitísimas amistades que teñen nenos, nenas, etcétera. Eu empecei a notar unha desigualdade brutal a nivel parella en canto apareceron os nenos e as nenas na casa e eles salen a tomarse las birras mientras ellas se quedan en casa. Mira as caras, porque é moi flipante, porque eu que non teño nenos nin nenas, me parece grave, me parece gravísimo, porque eso estamos vivindo a diario, como eles se siguen tomando las birras. Vin moitos máis pañales cueiros cambiados polas miñas amigas que polas súas parellas ou se son amigos polas parellas dos meus amigos, o sea, é flagrante a desigualdade que todavía é que alucino. Cuando salió el libro, pues me invitaban a clubs de lectura y pues en aldeas y tal, ¿no? Y me sorprendió encontrar muchos hombres mayores, igual entre 50 y 60, que estaban cuidando de sus mujeres, que estaban cuidando de sus madres o de sus tías en situaciones muy heavies, y que tienen de cuidadores principales y que están asumiendo compromisos. Entonces, creo que sí que hay una sensibilidad, estoy hablando más de ancianos, no estoy hablando de... Pero sí que hay una necesidad y un compromiso y que se están dando cuenta, algunos evidentemente, de que juegan un papel ahí y lo están jugando. Es la esperanza que yo pongo con las maternidades, no tengo bagaje para conocer tampoco lo que está pasando. Era unha sensación de que se produciran máis avances para min, pero claro, non están avalados por estadísticas, con respecto aos rapaces, non as crianzas, que con respecto aos maiores, pero igual a tendencia é totalmente a contraria, non o sei.